Ola de novo, estamos xa de volta en tempo de entrevista e hoxe no Preguntoiro imos falar con José Antonio Vázquez Aín. Como saben, ele é o xuíz instrutor do caso do roubo do Códice Calixtino e vén de presentar a súa primeira novela Santiago, la leyenda del santo oculto. Diso, dunha cousa e da outra, imos falar nestes minutos co xuíz. Boa noite, benvido. Moitas gracias por a súa invitación, moi agradecido por estar aquí e ben achados. Pillámolo case de casualidade nesa apretada axenda, non? Que ten vostede sempre, e máis dende que está coa promoción da novela, non? Sí, é que se mistura todo un pouco, é dicir, estamos a misturar nestes intres o que son unhas guardias complicadas, eu non sei se será a seca ou que será, pero temos unhas guardias moi complicadas. Eu, cando estaba en Vila García, tiña un forense que, desgraciadamente, xa non está entre nós, e sempre dicía o mesmo, cando aumenta o índice de iodo nas augas, a xente volve moi rara e veñen unhas guardias moi complicadas. Tiña un ollo moi clínico para facer todo isto e a real verdade é que levamos unhas guardias moi complicadas. Eso, si xuntas un pouco de actividade extraprocesal, por decirlo de algún xeito, pois a xenda complícase, sí. Vamos, que está a auga chea de iodo logo, non? Sí, debe ser. A lúa chea e a auga chea de iodo temos índice raro de criminalidade, sí. Bueno, pois a marxe da criminalidade imos falar do asunto pro que o convidamos, que é a falar desta novela que presentaba vostede a finais do mes pasado. Me sinto moi honrado desa invitación, sí. Dicía, como van as vendas? O primeiro, un pouco para palpar xa a resposta do público, non? É que falar ben dunha cousa que é propia, pois, non, hai un dito popular que a un corvo os seus fillos lle parecen xilgueiros, non? Realmente estou sorprendido, estou moi sorprendido, moi gratamente sorprendido, porque o mundo literario é moi complicado, é moi complexo, é unha cuestión moi confusa. Empezamos o libro, lanzámoslo día 1, ata o día 10 non estuvo nos puntos de venda, as grandes superficies, foi moi complexo e todo eso. En Embargantes, pois estamos a piques de rematar o mes de febreiro, e podo dicir que este mes de febreiro, pese a que estuvemos 15 días que prácticamente non estuvemos a dispor do público en xeral, do gran público, pois vamos a rematar en todos os libros máis vendidos de toda España, e me sinto moi orgulloso, realmente, estou sorprendido, moi sorprendido, me sinto moi orgulloso, e ademais é que podo dicir que desde hai 3 semanas que cada vez que me cruzo con alguén pola calle, pois a xente me felicita, hai xente que me para que lle firmo o libro, estou moi sorprendido, e repito, estamos entre os 10 libros máis vendidos de toda España, e estou moi, vamos, non dou crédito, non sei se me debo de creer ou non o que está a pasar con este libro. Dicía xa o editor que se estaba a preparar a segunda tiraxe, supoño que xa iremos logo cara a terceira, non? Non, imos ir con moita calma, porque isto das tiradas tamén é un tema de publicidade. A ver, vamos a ser sinceros. O que fai a xente facer tiradas moi pequenas e empeza a sacar cintas de segunda tirada, terceira tirada, un pouco para aquilo de promocionar e todo eso. Nos vamos a ser un pouco honrados co público, vamos a intentar non facer esas bandas de 2 millóns de lectores. A publicidade xo permite, é dicir, tú podes coller e dicir, se levo vendido 10.000 libros, pois imagínate que todas as familias yo prestan aos seus amigos, máis a xente que está na familia, pois podemos decir que cada libro son 20 lectores, pois podo poñer 2 millóns de lectores e a xente pensa que estamos con 2 millóns de libros vendidos. Non, a verdad, nestes momentos estamos en época de crisis, se venden moi poucos libros, as editoriais están a pasar unha época moi difícil, as distribuidoras son as que prácticamente levan todo, e nos imos intentar ser moi honrados e moi humildes, é dicir, o libro vai moi ben, estamos moi orgullosos, non penso que teñamos esas tiradas tan magníficas, pero sí que a segunda tirada está garantida que vamos ter unha distribución polo feito de que a expectativa que se está a crear, incluso con chamadas de Sudamérica, encargos de Europa, claro, temos un país moi emigrante, e estás a pedir por internet libros de todos os recunchos do mundo, porque a verdad que sorprendeu un pouco, pero xa estamos na segunda fase, é dicir, de xente que lee o libro e yo recomendo a amigos, e hai peticións que nos deixan realmente emocionados, cando alguén nos chama nos di por a través de internet, mire, me falaron deste libro, me falaron tan ben deste libro que preciso que me manden unha, pois eso, a Alemania, Sudamérica, estánse vendendo o libro e estamos sorprendidos, pero eu penso que hai que ter un pouco de acougo, hai que ter un pouco de calma, e é unha cousa de grande proyección, é dicir, a xente ten que esquecer quen escribe o libro, valoralo por si mesmo, e eu penso que vai pasar eso, que a xente que o lea e a que nos vai decir que realmente o libro merece a pena. Vostede aspira a eso, non? A que se esqueza que a persoa que escribe o libro é o xuíz que instrue o caso, non? Porque o San Benito que obviamente ten aí presente. É que realmente eu penso que lle está a perxudicar o libro, é dicir, a xente intenta misturar, relacionar o libro, encellar o libro con un feito determinado, e co morbo todo isto, e realmente o libro lle está perxudicando polo feito de que solamente hai 2 páxinas do libro que falan dun tema determinado e todo o mundo se está a centrar nese tema determinado. É sorprendente cando
recientemente concedí unha entrevista para unha acá en la estranxeira, me preguntaba precisamente deso, mire, fala vostede no seu libro da soidade dunha vocación. Que diferente enfoque, verdad? En vez de falar de sexo entre sotanas, que alguén me pregunte directamente que pensa vostede da soidade da vocación. Pois mire, escribín precisamente pensando na soidade dunha vocación. Me preguntaba se a soidade da vocación daqueles que, como eu, pois somos magistrados, daqueles que teñen unha entrega a un proxecto vital, se esa soidade a que trataba de reflexar no libro. Dixe, non, trato de reflexar unha soidade que é moi superior, que daqueles que non só entregan a súa vida profesional, senón tamén toda a súa vida persoal, a unha vocación como a vocación religiosa. Eso é o que quería reflexar no libro e a min dame moitísima pena cando desde as páxinas de sucesos dos periódicos se pregunta sobre eso. E penso que o libro se está a entender moito máis en aqueles que están moito máis lonxe desa perspectiva de investigador do códice, senón simplemente ao que leen desde a perspectiva de quero descubrir un mundo como é Galicia, que é un mundo rico, que é un mundo antigo, que é un mundo culto, e de repente leen ese libro e, pois eso. Entonces, en ese sentido, eu penso agora, desde a perspectiva xa de un mes, que é un tempo longuísimo, nesta sociedade que nos toca vivir, en donde todas as noticias devoran as noticias que veñen detrás, desde esa perspectiva dun mes, a xente que se me achega, que me fala do libro e todo eso, penso que en certo modo lle perjudiquei, porque cando o leen na soidade, cando o leen na tranquilidade, empezan a escribir un libro cheo de reflexións, cheo de descripcións, e cheo de iniciativas ou de incentivos para que a xente disfrute do que trae. Si intenta buscar morbo é cando non ten sentido ningún. En todo caso, di vostede que lle prexudicou o libro todo o asunto do caso, non? Da instrucción do caso, pero non me negará que axuda tamén a que a xente se interese, aínda que logo valore o libro por outra cuestión, pero a primeira chega, pois obviamente non tería tanta promoción, non tería... É un arma de doble fío, no momento que me plantexo escribir este libro, como no momento que me plantexo facer calquera cousa, sempre penso un pouco na doble balanza, é dicir, estar na vida pública ten unha serie de cuestións favorables e ten unha serie de cuestións perjudicais. A min me parece claro que cada cousa que eu faga se vai xulgar e que me somete a unha estadía un pouco perigosa, que é o feito de, se eu fago unha cousa, se me vai xulgar, vale? Eu podía me esconder na capa de magistrado, vivir na meu despacho, non ter relación con nadie e ninguén me pode xulgar nunca. Pero eso me parece vivir precisamente lonxa, unha das cuestións polas que se critica ás veces a xudicatura, polo feito de vivir nun mundo illado, nun pedestal, que incluso desde o Ministerio de Xusticia se nos di hai que cambiar, hai que mudar o sistema de elección de xuicios polo feito de que son as persoas alonxadas da vida real e que viven nun pedestal. Bueno, pois, cando baixamos a terra e tratamos de ser humanos e tratamos de someternos ao xuicio público, pois a veces tamén se nos fai ese xuicio de decir, o tema do libro é simplemente tratar de que a xente o lea, e que o valore polo conxunto. Sí que me deu unha certa publicidade, non o podo negar, e aparte todos os medios de comunicación me queredes moitísimo, teño unha simpatía entre os medios de comunicación que recoñezo e a que trato sempre de corresponder coa máxima amabilidade posible en todo aquilo que me preguntades, recoñezo que é positivo, pero neste caso no tema do libro eu penso que esa atracción inicial ten que se dilatar un pouco e separar e a xente empezar a mirar o libro por si mesmo, polo feito de que o libro penso que merece a pena e paga a pena por si mesmo, non porque non escribiu. E a marxe do morbo, da parte do morbo, digamos, do libro que a xente busca, ainda que di vostede que non a van a topar, que diría vostede que vai a topar o lector neste libro, nesta novela? Eu, a frase que máis me repiten é me sorprendeu. E a frase que máis me repite todo o mundo, incluso a xente máis achegada a min, o que máis me di do libro é me sorprendeu, é dicir, un libro que sorprende polo fácil que se lee, sorprende polo moito que engancha, sorprende polo doado que é tirar desde o principio hasta o final do libro, e o que pretendía que encontraran, que toparan no libro, era, en primeiro lugar, reflexións inacabadas, reflexións sobre a vida, sobre a morte, sobre as verdades, sobre a investigación, sobre a instrucción, sobre a debilidade humana, sobre o amor, sobre a soidade, reflexións pequenas que non estiveran rematadas para que o lector nese momento en que está nun intre un pouco cómodo, apaciguado, disfrutando a lectura, pois solte o libro e durante 5 minutos reflexione sobre determinadas cuestións. Tamén intentaba que descubrira moitísimo descripcións de Galicia. Para min Galicia é un gran tesouro que está por descubrir, é unha potencialidade magnífica para explotar desde un punto de vista turístico, desde un punto de vista de acoller xente, que penso que todavía ni siquiera nos damos conta de o que é, e sobre todo tamén o que descubrir é sorprender os galegos, recordar os galegos de a nosa historia, é dicir, falar de hai 1200 anos
cunha realidade como se estuéramos neste intre, e descubrille moitas veces os galegos que somos un pobo que ten quizáis a historia máis antiga de toda Europa, que temos a cultura quizáis máis antiga de toda Europa e a que podemos nos sentir moito máis orgullosos, que somos un pobo con unha identidade intensísima, con unha identidade moi diferenciada do resto de Europa e que nos podemos sentir orgullosos do que fomos e do que somos con un nexo de continuidade, non? O que trataba no libro de sorprender os galegos, ao mellor con esa idea de decirlle, mira, cando no ano 2000, 2010 se fala de Reconquista, se fala do Reino de Asturias, da Corona Asturiana e todo eso, pois lembrarlle aos galegos que ao mellor hai outra visión, que no época de Reconquista nos éramos verdadeiramente a única coroa asentada en España, a única coroa asentada en Europa, a única coroa con certa tradición, con certa estabilidade, e que éramos nosos que manexábamos os fíos. Desde o punto de vista histórico tratei de sorprender, e logo despois falarlle dun mito que eu penso que é o máis ignorado en toda Grecia. A mí me sorprende, non? O tema do Camiño de Santiago, da lenda deste santo que temos oculto aquí a moi escasos metros. Para min me sorprende o feito de que os galegos non valoremos o feito de que, independientemente de ser católico, de ser de outra religión ou ser incluso de outra cultura, cando un fai o Camiño de Santiago descubre moitísimas cousas, incluso se descubran en sí mesmo. A mí me parecía que todo este enfoque, cando un, por motivos laborais ou por motivos profesionais, ten que viaxar, descubre que en Europa ese tema do Camiño de Santiago, ese tema da tumba do apóstolo, está moitísimo máis valorado do que o temos nós mesmos. E era un pouco, pois mira, facer un homenaxe neste ano que se fan 1200 anos desa descoberta, pois facer un homenaxe a Galicia, facer un homenaxe ao Camiño. Todo eso, ainda que parezca que é inabarcable, ainda que parezca que é moitísimo, trataba de congregalo, de confluir nun libro e descubrirlo aos galegos. Desgraciadamente, pois, bueno, estamos no tema do morbo, non parece que a historia é o menos importante, sempre digo o mismo, non? É dicir, hai moitísimo máis sexo no Nome da Rosa, hai moitísimo máis violencia neste outro libro que Código da Vinci, e, sin embargo, pois nunca se fala deses libros desde o punto de vista nin sexual, nin do punto de vista de intriga. Bueno, que se pregunta tamén en relación a este libro que hai de certo na trama, bueno, na parte que corresponde á actualidade, non? Xa sabemos que o libro está dividido como en dúas partes, digamos, unha parte que nos remonta á historia, outra parte máis actual, que é onde se fala do Códice Calixtino. Hai quen di que, bueno, pues que lendo o libro un recoñece as personaxes, recoñece diálogos, e que hai moito de certo, non? Hai moita imaginación, a ver. O que pasa é que tamén é un pouco triste, non? É dicir, vamos a ver, neste primeiro libro, cando un fai unha primeira novela, volca nel moitísima identidade. É dicir, no libro hai moitísimo de José Antonio, hai moitísimo de Toño, por decirlo así, porque o nome no que me desnudo diante do lector e me reflexo nesta novela. Hai moitísimo de min porque durante 44 anos non escribín nada, porque durante toda a miña vida pois fui acumulando experiencias, fui acumulando datos, fui acumulando cuestións en torno a dous fenómenos que me chaman moitísima atención ou que me confluyen moitísima a miña atención, que son, por un lado, o Camiño de Santiago, o mito do apóstolo e todo isto. E por outro lado, o tema da xudicatura. Na parte antiga tratei de reflectir todo aquilo que eu durante moitísimos anos estuve a estudiar, tanto da situación en Galicia como a historia de Galicia, como a descoberta da tumba do apóstolo. E na parte nova, pois, tratei de confluir un pouquiño as miñas experiencias de xuiz ou as miñas experiencias de investigador durante estes últimos, derradeiros xa, 15 anos de experiencia profesional. Claro, que hai de certo na parte nova? Pois de certo na parte nova, aquela que o lea con un mínimo de detenimento, atopará que todo é certo. Todo. Pero non na investigación do Códice Calixtino. E que non se pode reducir a vida dunha persoa a un solo caso. Eu levo 15 anos de experiencia, durante estes 15 anos levantei moitísimos cadáveres, investiguei moitísimas tramas, confluí moitísimas veces en investigacións onde se misturaban cuestións que se refliten no libro. Entón, tratar de fixarse solamente nunha cuestión, pois é simplificarlo moito. Na parte nova, por decirlo así, na parte actual, o que tratei de reflectir un pouco toda esa experiencia que se me foi acumulando durante estes 15 anos. Un pouco para que a xente vexa as dúbidas que se plantexan en xuiz de instrucción cando se afronta un tema complexo, as cuestións persoais, como é investigar na intimidade das persoas e todo eso. Aquel que diga que recoñece persoeiros actuais fora daqueles que teñen o nome e apelidos porque eles me pediron, é dicir, porque eles me dixeron, olles, non me importa que saia con meus nomes e meus apelidos, aqueles que digan recoñezo a alguén están a mentir, porque realmente sí podo decir que coñezo a moita xente, que durante este tempo tuve a oportunidade de ter que investigar a moitísima xente,
e non tratei de reflexar esas persoas, tratei de reflexar outras persoas distintas, co cual, se atopan algunha similitude que ou non coñecen a persoa ou están a ler outra novela. Dicía vostede que se lle dá moita importancia tamén á parte sexual, non, da novela. Coincide, pois, un pouco no tempo a saída á luz do contido deste libro con ese escrito famoso no que o autor confeso do roubo do Códice Calixtino tamén fala de escenas sexuais no ámbito da Catedral de Santiago. Entón un xa empeza a dicir coincidencia. A ver, todo se pode manipular, é dicir, todo é manipulable, non? Hai cuestións, nesto, pois, a min que me gusta moitísimo a historia, me gusta moitísimo a linguaxe, vou a falar da orixe dunha palabra. Mira, Cotilla, no ano 1800, era unha persoa, era un sastre que facía lencería. Se chamaba Cotilla porque, para diferenciálo do sastrería normal, pois tiña unha terminoloxía que non tiña ninguna implicación, é dicir, aquel que tiña que tomar medidas ás mulleres e facerlle a lencería, pois se chamaba Cotilla por un término determinado. Se estudiamos a evolución da palabra, entendemos que pasa de ser alguén que investiga no interior das mulleres a alguén que reflexa aquelo que coñece os secretos ou aquel que fai públicos os secretos das persoas. Parece un pouco que todos os secretos, se non se comentan, non teñen sentido. Bueno, pois, a diferencia deso, eu penso que é o contrario. É dicir, a ver, eu vou a ser moi sincero, é dicir, no tema da novela, o único que trataba de reflectir era unha reflexión persoal que eu vivín hai moitos anos con persoas concretas, con nome e apelidos, que me fixeron sentir un pouco a vivencia de a soidade que ten unha vocación como sacerdocio, en donde un se consagra en corpo e alma, a diferencia de outras cuestións, como por exemplo a miña profesión, me dedico en corpo e alma, pero non personalmente, non teño que sacrificar a miña vida persoal. De feito, teño unha familia a que sinto moitísimo aprecio, gracias a miña muller que escribín esta novela, e esa soidade que a min sempre me sorprendeu, coa que me sentín sempre tremendamente solidario, porque eu penso que sacrificar todo por unha creencia persoal é un sacrificio enorme. Tratei de reflectir esa soidade. Cando falamos do aspecto persoal, e precisamente na novela, hai unha frase que reflito que sexo e guerra entre sotanas, entrecomillado para referirme ao reflexo que fai os medios de comunicación de unha realidade. E precisamente digo, critico, ou trato de criticar os medios de comunicación por simplificar tanto as cousas como para falar entre sexo e guerra sotanas con cuestións que son moitísimo máis complexas e co que nos afrontamos cando estábamos investigando o Códice Calixtino. No meu libro, eu o que trato de reflexar no capítulo non fala de sexo, e precisamente hai unha frase que di non é sexo, simplemente é soidade e necesidade de sentir alguén ao lado. Todo eso xa se empeza a falar e se extrapola unhas cuestións e se relaciona con unhas cuestións. Eu non teño ningún inconveniente en falar desas cuestións. Eu, cando presentan ese escrito, simplemente non podo falar do contido, podería falar durante horas do contido dese escrito, analizalo frase por frase, e ao millor teríamos unha serie de cuestións e me arriscaría ao millor a perder a miña profesión, pero penso que algún día terei que facelo, pero simplemente desde o punto de vista e desde as tristes respecto ás leis, si podo decir dúas cuestións. Primeiro, si tuvera máis mínimo reflexo de credibilidade, hai unha experiencia máxima, e está recollida na doutrina do Tribunal Supremo, que aquel que non empeza recoñecendo que é seu, pouca credibilidade ten respecto ao que di dos demais. Se eu non empezo dicindo, señores, eu recoñezo que fixen isto, e os demais fixeron isto, aquel que di, eu son un santo, e non fixen nada, cando calquera dos que están a escoitar, pois terán a súa idea do que fixe este señor, e nos fala dos demais, e segundo, eu sabía que corría ese risco, corría o risco de que a miña novela se comparase, pero tamén tiña unha cuestión, ou fago unha novela realista, onde falo de cousas reais, de cousas mundanas, de cousas que nos podemos atopar na realidade, non é creíble, é dicir, non vou facer o Señor dos Anéis, que é unha cuestión totalmente inventada, eu falo de persoas e de xente humana. En ese sentido, eu penso que a coincidencia temporal me perxudica, pero teño que asumilo, a coincidencia temporal perxudica a novela, pero teño que asumilo, pero sigo dicindo o mesmo. E eu son o primeiro que despois de escribir este libro, cada vez que sai unha cuestión destas, saio a palestra e atendo a todos os medios de comunicación para decir, si tuvera a máis mínima credibilidade, eu mesmo libraría testemunha e mandaría ao xulgado de guardia para que se encoaran as diligencias de investigación precisas, tanto no aspecto sexual como no aspecto de roubos, co cual estou a dicilo todo. Bueno, temos que ir rematando, rematasenos o tempo, pero só dúas preguntas máis en relación xa non a novela, senón a todo o caso do roubo do Códice Calixtino. A mellor é que me enrollo demasiado, sin perdona, Non hai problema, o tema requirio. A primeira pregunta, hoxe víamos nas páxinas del Correo Gallego un artigo de opinión no que o profesor Xosé Manuel Domínguez poñía en dúbida que o autor intelectual dese
ese manuscrito famoso de Fernández Castiñeiras sexa realmente o ex-electricista da catedral. Quería lle preguntar cal é a súa opinión e a segunda, cando imos saber a data do xuízo. A ver, con relación á primeira cuestión, a ver, está claro que neste país, a min sinto moi orgulloso, é dicir, eu son un xuiz de instrucción, teñome que afrontar unha serie de complicacións, é dicir, os dereitos fundamentais están moi garantidos, o noso procedimento permite calquera estrategia, como por exemplo recusar ao xuiz, denunciar ao xuiz, atacar ao xuiz, decir que o xuiz non foi imparcial, e me parece tremendamente lexítimo. E incluso esta outra cuestión que é intentar entorbiar o tema de aportando moitísimas cuestións. No tema do autor intelectual ou non autor intelectual, eu simplemente recoñezo e me sinto orgulloso de que o noso sistema procesal seña tremendamente garantista e lle permite aos abogados exercer o lexítimo dereito de defensa de calquera forma, como por exemplo intentar anular todas as diligencias, intentar atacar ao xuiz dicindo que non ten credibilidade ou intentar desviar a atención como presentando este tipo de escritos que fan un xuicio paralelo, é dicir, a máis se vos dades contas e isto sí o que podo decir con total liberdade, porque penso que non estou reflexando ningún segredo de sumario, o escrito chegou antes aos medios de comunicación que o xulgado. Con eso está todo dito. É dicir, cando un escrito que se pretende para exercer dereitos legítimos chega antes aos medios de comunicación co xulgado, xa queda claro para cal é a cuestión. Entonces, a autor intelectual é que non me interesa. É dicir, a min dame igual, pareceme que é un legítimo exercicio de dereito de defensa, terá as súas consecuencias, e me parece que eso nos exixe a nós, os que somos xuíces de instrucción, un plus de rigurosidade, de traballo serio para intentar que, pese a todo esa distracción de atención, señamos que de coller e sentar as cousas. Con relación á data, espero e agardo seriamente, porque son o primeiro interesado en acabar con ese tema dunha vez, porque quero vivir a miña vida, porque quero volver a que me deixen de identificar con ese tema, e que é triste despois de 15 anos de exercicio que parezca que solamente na miña vida levei un asunto. Agardo seriamente que este mes que empeza agora, que é o mes de marzo, saibamos definitivamente unha data e se celebra o xuicio e que acabe todo dunha vez. Bueno, pois así o desexamos tamén nós. Moita sorte cas vendas, que ao final tamén é o que importa, non? Que as vendas do libro vayan ben. Ou cas lecturas, non é igual. Ou cas lecturas. E ata outra. Moitísimas grazas. Moitas gracias a vos por esa amabilidade. Graciñas. Ata aquí, como digo, chegou o noso tempo para este preguntoiro. Recoméndolles como cada día que sigan informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia hoxe e tamén do xornal El Correo Gallego. Regresamos mañá con máis información a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.